Hoxe queríamos facer unha valoración dende Esquerda Unida da situación da sanidade en xeral, no global, evidentemente, despois dos colapsos que se están a vivir en diferentes servicios de urxencias e puntos de atención continuada, pero tamén a colación do informe que fai unha semana, dos informes que o Consello de Contas entregaron ao propio Parlamento de Galicia e que son públicos, como xa coñecedes. Fai tan solo uns días, o complexo hospitalario de Ferrol tiña saturacións no seu servicio de urxencias, con 30 pacientes agardando por cama, un elemento que tamén é compartido no caso do Hospital de Pontevedra e que, ademais, se está vivindo tamén nalgúns puntos de atención continuada, que siguen sufrindo os descubertos de persoal, a pesar dese preacordo, dese acordo asinado por parte da Xunta de Galicia en relación a esa folga que os traballadores mantiveron durante 9 meses. A realidade é que, a tenor desta situación, nada está a mudar dentro da Consellería de Sanidade e queríamos facer unha referencia ao informe do Consello de Contas que ten entregado a semana pasada, porque os datos que ofrece son, eu creo que, bastante claros e indican que a Xunta de Galicia e que o presidente Núñez Feijóo é un absoluto mentiroso. A páxina 107 se pode consultar do informe fai referencia aos efectivos de persoal e nela é público e se pode consultar que o Consello de Contas denuncia un ano máis o incremento da temporalidade dentro do Servizo Galego de Saúde. Advirte que se observa unha diminución interanual de 582 efectivos medios de persoal propietario e un incremento tanto das persoas interinas como das persoas eventuais. Afirma o Consello de Contas que o personal que ocupaba a plaza en propiedade representa o 62,8% do total. Polo tanto, o dato ofrecido no Parlamento de Galicia era unha mentira. Xa sabíamos a aquela altura que non era certo, pero, evidentemente, queda plasmado un ano máis nun informe público dun organismo público e, ademais, que eu creo que non está suxeito a ningún tipo de sospeita de ningún tipo de orientación política. Traslado o informe do Consello de Contas que os índices de temporalidade son altos, o 40% na atención especializada e o 28,1% na primaria, observándose un incremento interanual dos mesmos. Levamos con incrementos interanuais da temporalidade indicados por parte do Consello de Contas, eu creo que xa uns 4 ou 5 exercicios. Polo tanto, exiximos, dende Esquerda Unida, que se ofreza unha disculpa aos profesionais do Servizo Galego de Saúde, que, ademais, foron, dende logo, tratados de forma absolutamente, eu creo que infantil ou como se foran nenas e nenos por parte do presidente da Xunta e do Conselleiro de Sanidade, dicindo que os datos que se ofrecían non eran reais. E o que ten que facer a Xunta de Galicia é sacar a oferta pública de emprego as prazas necesarias para dar estabilidade a eses postos de emprego que son estruturais. Nese sentido, advertín tamén que o reclamo de recortes por parte do Ministerio de Sanidade son absolutamente inadmisibles. E o que non podemos estar perante unha Consellería de Sanidade e un Ministerio de Sanidade que continúen aplicando recortes en materia sanitaria cando a realidade é que se están incrementando as necesidades de atención sanitaria. A tenor do que temos, o que consideramos que debería de suceder é, por parte do Ministerio, a eliminación das taxas de reposición e, dende logo, dos teitos de gastos aplicados á sanidade pública. O que non pode ser é que se teñan transferido fai 30 anos unhas competencias en materia de sanidade que non conten con orzamento suficiente e que isto non este a ser unha preocupación á hora de conformar tampouco o Goberno do Estado e, polo tanto, ese elemento unido á actuación da Consellería de Sanidade o que fan é que se prevean nos últimos anos que a situación non vai a mellorar e hoxe tiñamos sobre a mesa os datos da cantidade dos 370 médicos e médicas que nos vindeiros anos van a ter que xubilarse porque xa están nunha situación de prolongación da súa actividade e, polo tanto, temos un problema que non só non ten trazas de resolverse, sino que parece que se vai a incrementar nos vindeiros anos se non existen políticas por parte do Ministerio e por parte da Consellería que vayan encamiñadas a poder incrementar o número de efectivos estables dentro do sistema público de saúde. Queríamos facer referencia a un aspecto importante dentro do informe do Consello de Contas que ten relación con diversas noticias que saliron públicas nas últimas semanas e o informe específico relativo á fiscalización do concerto co Hospital Povisa.
Como sabedes, hai dous elementos importantes relativos a ese informe. O primeiro é o recoñecemento por parte do Consello de Contas dunha realidade que dende as asociacións que loitan pola defensa da sanidade pública, as asociacións en xeral, pero tamén os sindicatos e algunhas organizacións políticas como a nosa, denunciamos que era a reducción de camas do Hospital Novo de Vigo para favorecer ese concerto con Povisa. O propio Consello de Contas traslada un dato que eu creo que é relevante, é que finalmente un hospital que tiña planificado 1.465 camas quedouse cun total de 852. Un dato que denunciamos xa Esquerda Unida no ano 2009, e eu lembro denunciar este elemento cando chegou o Partido Popular pola nosa parte e que foi cambiado o proxecto do propio hospital e que queda hoxe patente no informe do Consello de Contas. Como sabedes, a propia Xunta intentou alegar a este informe para maquillar unha realidade que ten unha implicación na práctica importante. Hai un dato que pasou, eu creo que de longo, de moitas noticias e que, dende logo, queremos denunciar, que un fondo de Luxemburgo mercou un 16% da concesionaria do Hospital de Vigo e que esa compra non é unha compra que sexa, dende logo, absolutamente libre, sino que esa compra está suxeita a unha autorización da Xunta para poder efectuar esa operación segundo os pregos de cláusulas administrativas particulares. Esta situación, informada por parte do Consello de Contas, que logo se materializa nunha compra a un fondo de capital risco, evidencia que a nosa sanidade pública está en mans de fondos de especulación privados e que o proxecto que a Xunta de Galicia di que xa estaba absolutamente resolto é un absoluto fracaso. Un fracaso que evidencian tamén os máis de 10 contenciosos que a Xunta de Galicia ten coa propia concesionaria por mor do incumprimento de elementos dos propios pregos que supuseron tamén, pois como é público tamén, unha última multa de máis de 700.000 euros a unha empresa, a unha concesionaria, un grupo de empresas que ten xa 8,7 millóns de euros de beneficio dende a apertura do hospital. Dende a nosa organización, o que imos defender é que a Xunta de Galicia se faga coa concesionaria. É dicir, fai xa 3 anos e medio, no Parlamento de Galicia, aquela altura, como Alternativa Galega de Esquerda, trasladamos un cálculo para a compra da concesionaria que implicaba evitar este tipo de elementos e que o hospital pasase dunha vez por todas a mans públicas. Creemos que cos pagos que se efectuou durante os últimos anos por parte da Xunta está amortizada xa unha parte moi importante do custe que a altura de 2016 custe real era de 69,5 millóns de euros, tendo en conta incluso os beneficios, e que a esta altura ese cálculo se pode volver a ofrecer e exixirlle á Xunta que se faga xa con este centro, porque en contra do que din non só non está resolto, sino que están tendo que gastar cartos en contenciosos de maneira continua con unha concesionaria que, ademais, xa nin siquiera sabemos en mans de quen está, porque este fondo River Rock, dende logo, ten diferentes participacións e, como sabedes, tamén se fixo con outros servicios públicos en España, como son algunhas comisarías dos Mossos de Escuadra na Generalitat, e creemos que é un elemento que ten que estar lonxe da sanidade pública. E, en terceiro lugar, ese informe de fiscalización do concerto de Povisa fai un balance do que foi a operación do pasado ano, que sabedes que nos meses de verán foi noticia porque a empresa amenazou con ese preconcurso de acreedores e, polo tanto, ese risco de que pechase e deixase as familias na rúa e que se saldou unha vez máis cun novo acordo por parte da Xunta de Galicia no que se ofrecía máis cartos. Ese acordo e ese custe queda patente no informe e o informe do Consello de Contas traslada que se ese acordo se estendese ao longo de todo o concerto, o incremento do gasto suporía máis de 7,8 millóns de euros máis do previo para o erario público. Estamos fartas xa de que se continúe con esta situación na que se traslada continuamente fondos públicos a unha empresa cando o informe do Consello de Contas
páxina 62, traslada que Povisa non se atopa en situación de risco patrimonial. O que está acontecendo é un dragado de cartos públicos cara a un fondo ou unha empresa privada e, ademais, advirte o Consello de Contas que non se pode discernir si este incremento se está dirixindo á actividade privada, porque non están desglosados dentro das súas contas o que ten que ver coa pública e a privada. E, polo tanto, o que está sucedendo é que estamos rescatando con cartos públicos un negocio privado ruinoso. Evidentemente, gracias a esa reducción que comentaba antes do novo Hospital de Vigo, a Xunta e a Consellería de Sanidade sigue necesitando infraestructuras sanitarias. O que propomos é que, da forma menos gravosa, se adquira o hospital. Vense esa mediante unha expropiación, vense esa mediante unha compra que valore o hospital ao valor que ten agora, coas pérdidas que dá a empresa, porque o que non podemos é, perante este informe do Consello de Contas, seguir incrementando, engordando as contas de unha empresa e dunha familia que é multimillonaria, mentres a sanidade pública cada vez conta con menos recursos para sufragar o seu persoal público. En fin, en resumo, hai moitos máis elementos dentro do informe do Consello de Contas que, ademais, son reiterativos durante os últimos anos que trasladan a inexactitude das contas da Consellería de Sanidade, pero queríamos centrar este balance, polo menos dende a nosa organización, neses 3 puntos: na mentira que traslada a Consellería de Sanidade en relación ao persoal e, dende logo, no roubo que supón de maneira continua seguir mantendo unha concesión no novo Hospital de Vigo e un acordo cunha empresa privada que o único que fai é dragar cartos públicos e creemos que é hora xa, antes de que se aproben os orzamentos da Xunta de Galicia, de que o Partido Popular dé unha resposta ou diga si cando o señor Feijóo se presente na próxima legislatura vai ser para continuar derivando cartos públicos ás empresas privadas en troques de mellorar a situación de unha atención sanitaria pública que está tendo un impacto, eu creo que bastante evidente, na atención que se ofrece aos cidadáns.